A concentración parcelaria de Lois Montes de Ribadumia obrigou os propietarios a cortar o arbolado. Tras esta actuación, a Lei de Montes de Galicia obriga os propietarios a limpar as parcelas. Para aforrar este traballo aos veciños, o Concello contratará a empresa Grenalia. Estas cortas de árboles, estes restos de ramas que habían no monte, se nos podían facer a limpieza. E eles a verdade que se prestaron, porque, bueno, de alguma maneira tamén o poden reutilizar. E a verdade que o Concello, se podemos facer un servicio aos veciños dentro das nosas posibilidades, a través dunha empresa como eles, que despois nos van a explicar como vai ser o proceso, e deixar os montes limpios, a verdade que é bo para os veciños, bo para o Concello, e se pode ser bo tamén para a Grenalia, tamén se trata deso. A empresa encárgase de recoller a madeira. O seu traballo consiste en converter a biomasa en enerxía renovable. Que colle a biomasa, é dicir, as polas, e as empaca, as prensa e as corta a medida comercial, a medida logística, para 2,50 para que vayan en camións. Con eso levamos a nosa planta de Curtis, onde leva un tratamento para convertila en enerxía eléctrica. Este servizo estará disponible para case todos os veciños. Para poder optar a él é necesario que as fincas teñan un bo acceso debido ao gran tamaño da maquinaria. Fai falta unha entrada de aproximadamente 3 metros e a pendiente máxima dun 25%. En canto a eso, despois a biomasa ten que quedar o máis apilada posible para que lles quede ben recollidos os montes e podan plantar xa directamente, sin ter que desbrozar incluso. O tema é, aforrarlles ese custo que se estima de 3 euros por tonelada que cortaron ustedes, nos máis ou menos aforraríamos eso co noso servicio. Grazas a esta empresa, os veciños aforran o custo de limpeza á vez que favorecen a enerxía circular. Aqueles propietarios que non queiran utilizar este servizo deberán informalo no Concello.